que primeiro quero agradecer é precisamente ao meu partido que se preocupe por o sector gandeiro, e aquí me convocaron dentro do partido unha reunión con todos os alcaldes e portavoces das comarcas máis gandeiras para analizar e ver que era o que realmente estaba a suceder con todo o tema do sector lácteo, que últimamente parece que está tan de moda a través dos medios de comunicación. O que estamos analizando precisamente son todos os datos dos que dispomos, datos que xa estuvemos vendo a semana pasada cas organizacións agrarias e ca distribución. Ahora o único que estábamos era, pois, os alcaldes e portavoces me preguntan sobre as accións que vamos a adoptar a medio e a largo plazo, non? E é un pouco o que estamos a debatir. Moitas veces, pois, eu que estou notando que traballamos e non somos quen de chegar hasta os gandeiros para que saiban todas as cousas que se levan feito nos últimos 3 anos. Ahora fixemos un repaso por a última década, digamos. Hai cousas que a mí me costa moito entender, e aos alcaldes e portavoces tamén, posto que hoxe eu son capaz de entender que os gandeiros teñen unha situación complicada, pero dende logo era bastante máis complicada no ano 2012 ou no ano 2010, e non había a problemática en teoría que había neste momento, non? Como alcaldes que somos, e polo tanto como administración local, que estamos máis cerca do cidadán e polo tanto nos chaman cada día as nosas portas, pois estános chegando unha inquedanza. Inquedanza que non é en todas as zonas o mesmo, pero sí é certo que hai un temor, e un temor o que poida vir e o que poida pasar. Entón, bueno, pois o que decidimos distintos alcaldes e portavoces do Partido Popular foi pedir unha xuntanza coa conselleira para traballar, porque o gandeiro está farto igual de escoitar certas noticias, pero pouca solución. Si eu, coñecendo a conselleira e que sei de primeira man, que leva moito tempo pois loitando polo sector primario, sobre todo polo agro, que sabemos que é un motor de dinamización económica fundamental, queríamos ter de primeira man saber que era o que se estaba facendo para nos trasladar yo os gandeiros. Porque creemos que simplemente unha manifestación non conduce a nada, non? E así non lo están transmitindo os gandeiros. Entón, si por eso fora, sairíamos todos á rúa a ver si hai alguén, unha man divina, que solventara esta situación. Non vai a ser así. Entón, nos pedíamos pois solucións a curto e a longo prazo, pero unha solución conxunta, unha solución do gandeiro, unha solución da industria e unha solución da administración. Tengo un móvil.